O compromiso do Río Natura Monbus este domingo no Sar, terceira xornada da Liga Endesa, buscando o primeiro triunfo da temporada, con todo non hai nerviosismo, nin sabendo que o cae un dos equipos máis sobranceiros do campeonato, ou que hai no vestiario obradoirista ganas de dar outra imaxe. As dúas derrotas nas dúas primeiras xornadas fixeron dano. O Río Natura Monbus chega ao partido co cai con ganas de desquite. Un colectivo deportivo e tan bo como o seu último resultado. Entón, o noso último resultado non é nada bo. Penso que os rapaces teñen moitas gañas de demostrar que poden xogar a moito mellor nivel. Male a encadear unha derrota en Liga con outra en Eurocup esta mesma semana, Moncho Fernández destaca o potencial do CAI, semifinalista da última CB, e reforzado este Bram. Creo que el CAI ya se empieza a parecer aquel CAI que de nuestra infancia, ¿no? Un equipo grande, es de los grandes. O CAI triplícanos en presupuesto, o triplícanos, que tenemos que pensar quién somos. Pero también estoy convencido de que por eso estamos a falar de deporte, que se puede gañar a calquera. O que está descartado en calquera caso e o nerviosismo. Ansiedad, a terceira xornada de Liga, joder, con perdón.